Boas tardes a todas e a todas. Moitas grazas unha vez máis por estar connosco compartindo unha tarde sobre encontros monográficos co patrimonio cultural. E antes de empezar, íbamos pedirvos que vos acheguedes porque vamos ter inicialmente un vídeo, ten unhas lendas na parte de abaixo e así tanto escoitades mellor como vedes mellor. Estamos máis en familia, xa que esta tarde somos poucos. Ben, antes de presentar a Luís Fontes, que é a persoa que ven a presentarnos hoxe o proxecto no que vamos a debatir, simplemente comentarvos que hoxe iniciamos unha nova andaina, unha nova experiencia dentro deste programa de encontros co patrimonio cultural, que xa sabedes que levamos estamos no terceiro ano da súa celebración e que recordarvos, os que o mellor non sodes tan asiduos a esta actividade, que a idea é poñer en valor, traer a este espazo do Consello da Cultura Galega os diferentes proxectos que se están levando a cabo en materia de patrimonio cultural en Galicia. Pero a nosa intención este ano é afianzar lazos co norte de Portugal e ver tamén outras experiencias que os nosos veciños están levando que teñen moito que ver co que nos facemos aquí e que además a nos tamén nos valen para ver e comparar o que se está facendo en materia de patrimonio dende outras perspectivas ou de perspectivas que poden ser similares ás nosas. Por eso, por unha parte, nos encontros temos hoxe por primeira vez un proxecto que se leva a cabo no norte de Portugal e dentro de outras actividades nas que tamén está envoltas a sección de patrimonio, pois temos un ciclo de cinema en Braga, que está desenvolvéndose nese momento, ou dentro do ciclo de encontros enfocados nos cascos históricos que comenzará o mes que ven, vamos ver tamén o caso das cidades de Braga e Guimaraes. Por lo tanto, un pouco comentarvos que a idea de hoxe era un pouco iniciar esta outra andaina, non? Ben, o proxecto que traemos hoxe aquí a min interesábame moito pola perspectiva, como veremos, que exponerá despois Luís Fontes, porque está feito dende un paradigma de xestión integral do patrimonio cultural baseado no desenvolvemento sostible, non que non soamente é importante o elemento patrimonial, sino tamén a relación coa comunidade, co patrimonio natural e con outras perspectivas que axudan a poñer en valor un territorio, unha paisaxe cultural sobre a que despois nos falará Luís Fontes. E creo que é importante porque precisamente no fío da recente nova lei de patrimonio, sabedes que temos unha nova figura, que é a figura de patrimonio cultural, e precisamente este tipo de experiencias que están focalizadas no patrimonio entendido nun amplo sentido en relación co territorio, coas manifestacións culturais máis aló do obxecto, poden enriquecerse moito de experiencias como a do Parque Arqueolóxico do Val do Terba.